Sabías que en pleno ano 2025 segue habendo colonia? Bueno, mellor sí, pero ese che digo que España ten unha. O conto é moi complexo e ven de moi lonxe. Para que nos entendamos, actualmente a Organización das Nacións Unidas ten listados 17 territorios non autónomos, que chamamos coloquialmente colonia. E para a ONU, España é a potencia administradora dunha delas, o Sáhara Occidental. Desde hai moitos anos que se fraguou esta traxedia, pero digamos que coa morte de Franco, España puxo o peso en polvorosa e marchou do Sáhara Occidental, propiciando que Marrocos ocupou de facto este territorio. A pesar de desentenderse, o papel de España xa como democracia foi o de posicionarse coa ONU no sentido de que Marrocos debería facilitar un referendo de autodeterminación no marco das Nacións Unidas. Pois ben, no ano 2022 o goberno de Pedro Sánchez decidiu romper con todos os anos desta postura para posicionarse a favor da proposta de autonomía de Marrocos. Pero isto que implica, en que sentido favorece a España? Pois mentres que Marrocos fortalece a súa postura e recibe apoios no ámbito internacional, España recibe a promesa por parte do Reino Alauita de que vai ter máis estabilidade migratoria. A realidade é, como sempre, que unha guerra de ámbito regional que afecta a centos de miles de persoas é decidida polos intereses económicos e estratégicos de potencias exteriores. Crees que España debería cambiar a súa postura e facilitar e mediar por un referendo de autodeterminación do pobo saharaui? Déixanos a túa opinión en comentario e dalle un gústame, así sei que queres máis vídeos sobre o Sáhara Occidental.